Muy boas, somos o grupo Arroda e queremos felicitar estas festas á Escola de Música de Ortigueira. Xa sabedes que o Nadal ten que ser alegre, ledo e disfrutar as pequenas cousas da vida nestes tempos que estamos, bueno, por desgracia, sufrindo. Pero a seguir adiante, así que un saúdo da Arroda, de todos os compañeiros, unha apertiña e veña. Feliz Nadal. Feliz Nadal.